Atopamos ben. Mis temas principales ahora de primeiro día que temos hoxe son conseguir tarxetas de internet e intentar mandar o Apple Watch a arreglar na Apple Store, así deixan, pois é bastante máis barato. E vamos vendo, increíble, pero aquí un pásase o día mirando para arriba. Estamos en Grand Central, xa cumplimos a primeira misión, temos internet no móvil. Ahora estamos en Grand Central, aquí hai unha das pontes de baixo que se chama Galería dos Susurros, porque te podes poñer en esquinas opostas e escoito que hai debaixo. Ahora vamos a ir a Apple Store de aquí e a ver se me amañan o Apple Watch, pero bueno, de momento, plan de datos que son $30 por 3G ilimitados e 4G 2 gigas, que é máis do que teño en España por normal, así que bastante ben. E nada, vamos ir a Apple Store, xa hai algunhas imaxes e xa, bueno, despois, pero bueno, bastante cansados porque aquí son todavía as 5, en España son as 11 e levamos desde as 4 de pé. Así que moi ben. Vamos vendo que. Está impresionante esto. Ao final non vos dixen nada, pero non pude conseguir nada do que buscaba na Apple Store, non me arreglaron o reloxo e fomos a... non me arreglaron a reloxo na de Grand Central. Fomos a da Quinta Avenida e había moita xente, así que tampouco fixemos nada, así que temos o día de hoxe, que é un día de 30 horas, bastante longo, voy a ser un pouco máis tempo viaxando que outra cousa, así que queda o blog así. E nada, o sonido que máis escoitei hoxe en Nova York, e eso que nos fixemos a Quinta Avenida para baixo e para arriba, pois eso, do Grand Central ata Apple Store, un pouco de Central Park e algunha cousiña máis, pois foron este sonido. E pouco máis. Nada, estamos en Bryant Park, que é un parque ben bonito. E nada, vamos a dormir, subirei esto e nada, mañá será outro día, seguramente Highline e cosas así. E nada, deixademe nos comentarios o que vos parece. Tedes tamén abaixo para suscribiros aquí no Instagram, que iré subindo cousas, ahora que temos wifi, que temos internet e todo eso. E nada máis, que teñades un bo día e vémonos mañá para vos e para mí tamén. Ata mañá.